frescos, curados e semicurados. Hainos para todos os gustos e todos elaborados con leite de primeira. A mí fresquiños, esos mantecosos, esos que se estenden polo plato, esos son os que me gustan. O queixo curado ten máis sabor que o fresco para mí. Moitas queixeiras curan as pezas o Paravira Feira, que leva 23 anos celebrándose en Friol. Vendemos todo en fresco e deixamos os 4 meses para vir a feira do queixo al gus e os demais pues, en fresco. Cada 2-3 días veña a darlle a volta, veña a lavalos, veña a limpialos e veña a encintalos. E así sucesivamente hasta que se vende. E que eso é un montón de moito, moito traballo. Por iso é que a xente que se fai pouco porque é moi traballoso. Do tempo de curación depende o prezo. E págase pouco, porque eu vendo este queixo a 8 euros e boto media hora para facelo. Teño que ordeñar a vaca, teño que cuidar, e despois teño que cuidarlos e te que os venda. 8 euros os curados, que estamos, no, tampouco non queremos pasarnos de precio, a 3,50 e a 6 os frescos. Para acompañar pan de USA, elaborado con fermento e trigo do país. Por queixo fresco, un boliño algo máis grande, que leva máis miga e máis blendiña. E para o queixo máis bello, un boliño destes que como facemos nós, de quilo, porque non vai demasiado cocido, nin pouquiño cocido. Unha feira con miles de visitantes, entre eles familias completas con ánimo de fixar costumes. Me gusta que os nenos vexan as tradicións que hai en cada pueblo, do queixo, do pan e de todo. Me gusta moito ir á feira. Boas ventas de pan e queixo na carpa e animación nos arredores con polvo e viño á hora do xantar.